Obra titúlase E Deus creou á humanidade. E dálle sempre co mesmo, que si Deus creou o home, que si foi un milagre da vida, que si o Big Bang, os marcianos, e patatín e patatán, e bla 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 bla. Pois si, fun eu, e que pasa? É que estábamos só neste mundo de Deus. E pequei. Non, e que pasa? Entón pequei e deume por aí. Si, señor, son culpable. É que non fai locuras cando está só? Acaso son eu adiviño? Alguén si cadra pode adiviñar o futuro? Alguén podería dicirme a min os quebradeiros de cabeza que me iba a dar meu fillo cando nacía? E a raza humana? Podería eu imaxinarme a mala calaña que sementei, que só sabe facer fillos e destruir o mundo? Pero iso é outra historia. De momento, aquí estou eu, día 6, ano 0, e como levo toda a semana traballando como un tolo, ahora mismo fago folga e a descansar, que pa eso son Deus. Querubín que te vi, trásme o xornal, unha cervexa, e vaisme abanicar, que vai moita calor. Aquí tes, señor, a túa cervexa, un xornal e un abanico que dá moito fresco. Desexas algo máis, señor? Sí, pósteme aí e dame sombra, porque quenta o sol de carallo, eh? Como desexes, meu señor. Negreiro, explotador. Ai, non, non, isto non pode ser. Tenos a todos traballando como escravos e ti tumbado, descansando como se nada, con todo o que hai que facer. Pero pa eso son Deus. O menos lobos carapuchiña, que xa escoitei os teus sermón. Hai un intre, e como orador rebutarás precio, pero como alacazán nin que nacerás cansado. Así que veña, vai facer os homes como manda a Biblia, que por eso tú eres o creador. E despois xa descansarás, gandulo. Mira o que di aquí na Biblia. O sétimo día descansou. E aínda estamos a sábado, así que podo traballar agora mesmo. Veña traballar, veña. Está ben, Gabriel. Querubín, trásme a vaca, trásme vaca que vou amoldear. Artrosis, coño. Velaí que tes, señor. Deixádesme só, que teño que concentrarme. Quieto parado. Eu de aquí non me movo hasta que non remate o traballo, porque aínda me lembro da última que fixeches e non está o forno pa bolos. Demos curuxas, sapos e bruxas. Velaí o tes, o primeiro home feito á miña imaxe e semellanza. Válgame Dios, que cousa máis fea. Eres ben feo, oh. Ai, va falar ti, eminencia sexuada, que nin se sabe o que eres. Feo serás, pero lingua tes ben tela, lingua de lagarta. Mellor lagarta que non galiña medio desplumar. Veña cá que che arranco as as. Non me toques. Está calado. Xa que tanto sabes, vas polo mundo. E poslle un nome a cada cousa das que eu creo. Quero vir se o seu día e non te apartes de. Levareino primeiro ao xardín do Edén, enseñareille todas as flores e iremos nomeando todos os animais e as plantas. E por certo, cal é o seu nome? Non ten nome, pero como é tan listiño, huelle sempre. Bueno, pois mira, xa que acabo de nacer e non sei nada, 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 Adán, Adán, sí, ese será meu nome, Adán. E que bonito é, como a mí, eh. Anda, Adán, anda e anda, imos que o mundo agarda. Por fin xa chegou o merecido descanso. Mira, señor, por que non vamos tomar unhas cervezas? Que pa hoxe xa chegou. Vamos tomar unhas cervezas, vamos. Sí, sí. Xefe, hai que díxoche isto, creo que está avariado. Entón, tú que xa fixeches, parvo do carallo? Meteche os dedos nun enchufe. <laughs> Pois non, papi. O que pasa é que estou cansado de contar floriñas e síntome moi só. Ai, que pesado. Todo podes. Non querías axudar a este pobre coitadiño a aliviar as túas penas? Ai, que me saliu maricona. O que che dixen, avariado de todo. Pero penso que dándolle un matracazo na cabeza quitábaselle todos os vicios. Ai, que mala, pois que mala malísima. E se che rebuñuque. Ta calada tola e garda as uñas. Ve, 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 espera que o pense. Mariposón, ven pa cá. Ai, sí que ven. Sé delicado, porfa. Pónteme de costas. Sí, sé delicado que son moi sensible. Ai. Ai, Largo de aquí, maricona, anda. Bueno, que se nos xunten todos os elementos. Terra, aire, lume e auga, pa crear unha fermosa criatura. Ostras. Manda carallos. Acabo de nacer e ninguén vén na miña procura. Vos, pasmaches ou que? Ti, o da pintiña rara, ven acá a axudarme a levantarme. Veña, papaberzas, que me doi o cu de estar sentado. Sí, home, que máis? Acabo de pintar as uñas. Eu teño máis aquí que me doi. Ai, ai, ai. Mira, papi, eu por min paso. Voy a seguir contando flores, vale? Pois non vale. Non querías compañía? Pois vela aí a tes. Está ben. Xa que non vexo máis que cangallos berróns e ninguén vén na miña procura. Marcho por eses mundos de Deus a ver se topo algo de xente. Que se se escapa a túa creación, que foxa a túa muller. Ai, é igual, sempre teño que arranxarlo todo. Volvo á toleirona. E non teñas prisa en atopala. Ai. Entonces, por onde íamos? Estate quieta, tola, anda. Volvereino a intentar. Isto que dice? A ver, aquí faremos que se nos xunten outra vez todos os elementos. O mar, a terra, o aire e o lume. Pero vamos a añadir un montón de estreliñas pa ver se nos sale unha fermosa criatura. Sí. Pois sí, este modeliño, unha cucada, la petite fleur de la terre, monísimo, o último de París, oh la la. Ai, nena, estás divina. Dá unha voltiña así. Ai, tenme que pasar o teu modisto. Pois anda co teu o máis fashion da temporada. E o peinado que levas, o último berro. Creo que nos imos entender moi ben ti e máis eu. Por certo, como te chamas? Ai, chámome Adán, el destino é o mesmo. E ti? Pois eu non teño. A ver, a ver, a ver... Eva, Eva, Adán e Eva. Sí. Ai, que futuro me espera. Rafael, ven acá, por favor. Manda, xefe. Non te me separes deles. Enséñalle o mundo como Deus manda. Moi ben, serei o seu anxo da garda. Estarei pegado ao seu cu día e noite. A eses dous vounos educar eu e van pasar por o aro, por estas. Pois sí, Eva, ten que ser así, e non insistas máis. Gústeche ou non, vas ter que facelo. E non te me poñas terca, que se non, falarei con Deus. Pero é que non podo máis. E xa o intento e poño todo da miña parte. Ou que pensas? Ai, pois non porás dabondo, bonita. Usa os teus encantos. Non hai encantos que valgan. E xa me ten media tola. Ai, tes que ter paciencia, muller. Xa sabes como é. Ai, cala, cala, que vela aí vén. Anda, veña faite algo, porfa, porfa. Bueno, está ben, pero ademais vai pola túa conta, eh? Adanciño, neno. Mira, lembras o que che dixen ese outro día? Xa sabes, aquela cousiña. Sí, pero non te entendí moi ben. Podes repetirmo, porfa? Que paciencia, Deus. A ver, mira, pequerrechiño, mira. Papaiño pon unha semente en mamá. Vamos ben, non? ¿Mm? Entón, a mamá médralle a barriguiña. ¿Mm? E pasados 9 meses, papá e mamá teñen un filliño. Comprendes? Sí, todo iso está moi ben. Pero como fai un neniño pa entrar na barriguiña? Ai, que eu mato, eu mato. A ver, escoita, saband'ixa, escoítame. Ti tes que... Bla, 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 bla. Ela, bla, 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 bla. E tamén, bla, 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 bla. Comprendiches? Ai, que asco, ai, teño que facer iso. Eu paso, voume. Ai. Ven acá, cagaplanos, ven acá. Ti vas facer o que che toque, queiras ou non. ¿Mm? Aquí cho deixo, e vas ter que esmerarte, si non serás castigada. Adonciño, pequeno, ven acá que teño frío, ven a quentarme, anda. Ui, espera, nena, que che vou buscar unha mantiña. Que non quero mantas, home. Hai outras formas de quentarse. Ai, pois non sei. Como non queres que che dé uns azotes? Ai, pillín, se no fondo ti tamén tes vicio. A ver, o que temos que facer é logo os dous, e tamén, vale? Ai, ai, que non quero que me den noxo. Ai. Oh, que son muller e ti tes que complacerme e temos que facer o que hai que facer, queiras ou non. Ai, quítateme de diante antes de que cometa o primeiro homicidio da historia. Mira, vaime buscar de comer, que cando me quento entra a fame. Ai. Rapaciña, non dicías que tiñas fame? Mira que maza máis fermosa teño. Vouche poner eu a caldo. E ti, quen raio es? Suponse que non hai máis xente no mundo ca nós. Ademais o xefe prohibiunos comer mazás. Din que están verdes e non sei que máis. Verde, verde sí que estás ti. Que ya sabes a que me refiro. Mira, vouche poner a caldo. Vas pedir pan por señas. Bueno, está ben, xa que ese parvo non me han traído nada. A ver, onde tes esa famosa mazá? Mira, mira, que mazá máis fermosa teño. Ai! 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 Ah, ai, ai, Ven a casa, sabandijón, onde crees que vas? Non escapes, ese un home! Ai, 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 socorro, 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 axuda. Pero que fixestes? Ai, que escándalo tendes aquí montado? Oh, pero esto... Oh, saídeme ahora mesmo de aí, eh? Saídeme ahora mesmo de aí. Venga, vamos, fora. Pero como poidestes? Tápateme eso. Veña, tápatelo. E ti, rastreiro, non che dá vergoña? Cala, non me repliques, eh, que tiñas toda a nosa confianza e así non lo pagas. E ti, Pendona, non che dá vergoña? E mira que te avisei, eh, que non me levante la voz, eh. Ti tiñas que facer isto, pero co parvo do teu home. Ai, calade, calade, díxenvos que esteses calados, eh. Solamente tiñas que ser unha boa muller e todo iso. Pero non, ela non podía cumplir ca súa obriga, non. Tiña que ser como ela quixera. Ai, que desgracia. E o peor é que eu tamén son culpable. Eu tiña que vixiarvos a todos. E por culpa dese parvo que nin comida sabe ir a buscar. Ai, cando se entere Deus. Mirade, eu non vos vin, eh? E pola vosa parte, shh, caladiños como petos, entendido? Non fai falla que caledes, porque eu xa o sei todo. Ti, expulsado do paraíso, a traballar ás caldeiras, vas a saber o que é pasar calor. Pero se eu solamente quería darlle unha manzana, non dereito. E vos, xa está ben de vivir de rentas, acabouse a boa vida. Expulsados do paraíso, ti por lista, e ti por parvo. Largo a traballar para vivir. Veña, largo. Fora a traballar. E ti... Eu que? Nada, xefe. Xa bastante teño con andar detrás deles, como pa que me veñas coas túas arroutadas. Agora fillo de Deus. Ahora porén chamaraste Caín. Ai, que ben o meu neno, que xa dá os primeiros pasiños. Ai, que riquiña, que debo caerlle ben. Parece contento pa que o colla no colo. Ai. Que vai? O que pasa é que quere teta. Veña, dalle de comer e cámbialle o pañal, que xa cheira podre, eh? Que nós imos de festa. Ao mellor chegamos tarde. Así que déitalos e se non dormen, cóntalles un contiño, vale? Ai, porco! Ah? Vámonos. Ide tranquilo, xa me encargo eu de todo. Vámonos. Manda flor, non que se ten que ver un, eu, o xefe dos exércitos do ceo, facendo de nana. Veña, que xa marcharon, vamos. Vamos. Veña, corto, reparto eu, corta. Véxote máis baixo desde a última vez, Ezequiel. Seica encolleches. Tivemos que vir ás agachadas, porque Rafael anda como un tolo e non nos deixa tranquilos. É certo que expulsaron eses pailás do Edén por comer mazás verdes? Arrastra. O tres mato coás e 20 bastos. Que mazás nin que gaitas. O que pasou é que Eva deixouse enganar porque parece que fixo aquelo que bla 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 bla. Pero non con E despois ñeca ñeca. Entón Rafael ñe, ñe. Merda, comeches máis de ovos. De Rafael, nada de nada. Pero chegou Deus e... Jau, jau. Aínda que Eva seguía ñaca, ñaca. E Adán, Adán. Aos 40, ala, tomade a ver quen se rí agora. Rafael, R que R, que mo contou o querubín. E logo Deus, jau, jau. E Rafael, R que R. E nós tivemos que vir ás agachadas, porque si non, zas e zas. Escoita, Ismael. Nin Deus gau, gau, nin Rafael miau, miau. E despois, mala erva te coma, desfixéchesme as 20 copas. O que pasou é que Rafael anda ñaca ñaca coa primeira Eva que fixo Deus. Que mo dixo Gabriel? Ai, trampón, fixeche renuncio. Que renuncia nin que gaitas? Agora xa sei por que todos andan falando de min. Ese raio de Gabriel sempre anda metido onde non debe. E que ben fixen en disfrazarme. E vos, peixeiras do nabo, a ver se cumprides ca vosa obriga, porque xa que estou facendo aquí. Eh? E que sexa a última vez que vos privo de cotillas. Escoita, Miguel, Será mellor facerlle caso, xa que semella que non lle gustan os chismes. Vamos, nenos, A cama. Vamos pa cama. Vamos. Vamos. Vamos, pasa pa cama. Vamos. Pois sí, a ver. A rapaciña, a verdade é que é ben fermosa, eh? Que pena que só teña que ser pa un de nós. Casémonos os dous con ela. Pero tú estás parvo, papa veces. Mira, un home, unha muller, sempre foi así. Deberíamos comentarlo a Rafael, a ver que consello nos dá. Sí, home, Rafael, aínda me lembro, oiche, da última vez que me cambiou os pañais, que en vez de botarme talco, botoume polvos pica pica. Home, claro, largáchelle unha mexada en toda a cara. E se pelexamos entre os nós, e o que gañe queda con ela. Tú máis parvo e non haces, eh? Ti non ves que se te mancas ou che pasa algo, vanme botar despois as culpas a mí? Eh? Téndelo. Caí, caí, caí. Cala, carallo, que me pos en evidencia, eu non che fixe nada. Digo que caí, caí, carallo. Ah. Axúdame a levantarme, que nin queixarse pode un. A ver. Arriba, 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 carallo. A verdade é que tes un nome ben raro, eh? Como se fora a miña culpa, cousas do meu pai. No haces nada de malo. Eh. Madre mía, que cousiña máis linda, que cousiña máis Seguide, seguide. máis linda. Peleade, encántame que os homes se pelexen por min. Veña, seguide. Como me gusta. Ah. Bueno, xa sei, xa sei. Vamos, ti, Caín, vas ser Esparta. E ti, Abel, Troia. E pelexaredes por Helena, que serei eu, e que gañe mellor. Que tonterías dis, Budí, que iso de Troya nin que gaitas. Ai, home, se falarades máis con Rafael e fixerades caso das súas historias, saberíades das guerras de Troya, pero non é erre que erre contra el, e mientras, incultos hasta non dicir máis. Pois incultos seremos hasta máis non poder, pero por ti non vamos a pelexar, non vamos a pelexar. Bueno. Que eu xa teño unha fama de moito carallo, eh? E pois aí pasa algo moi mal. Alá arriba vamos coller. Bueno, pois así. Faédesme un agasalliño cada un. E que gañe o mellor. É o primeiro, vale. Vou á miña horta e á miña mercha, a ver se caio algo. Ai, Abelciño, ven acá que che vou dar eu. Deixa que teu irmão pense que lle quero eu, eu a quen quero é a ti. Ai, Abelciño. Ai, que ir xa volviches e trouxeches un meu agasallín. Agarda, que fermoso é o mellor da miña horta. Que che parece aquí o meu agasallo? Vaya regalo máis ruín. Non che gusta? Hai que ser parvos para regalarlle a Judith un repolo. Agarda aquí e aprende do mestre. Por algo son o preferido de Deus. Ai, Abelciño, ven acá, que eu te quero de ti, deixa que o parvo de teu irmán pense que lle gusta a ella. Quéroche mucho. Ai, Abelciño, que rápido es cando queres, home. E Mira o que che traigo. É do mellorciño do meu gando. Que pasa que atopoulle a polilla. Pero, que che parece a ti? Mellor que o teu, eh? Iso é, encántame. Seguide, seguide, ai, que ben, como me gusta. Esperade un momento, esperade un momento. É porque non me traedes unhas flores, que eso gústanas a todas as mulleres. Veña, porfa, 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 veña, veña. Que bonitas, gústanme as dúas. Que son fermosas. Son fermosas, verdad? Sí. Ay, muchas. Vos. Se queredes algo de comer, unha manzana. Comer, comer, comer. Periñas, ten eu aquí unhas periñas. Ven acá que che vou dar de comer eu. Ven acá, non escapes que non che vou facer nada malo. Que bonito! Dous irmáns pelexando, eles como Caín e Abel. Ai, cando é por unha muller, que menuda peza. Ai, cando se entere Deus, a que vos vai caer? Veña, Rafael, non sexas malo e non nos descubras. Xa ves que todo acabou ben. Pois eu quero. Bueno, Que según a Biblia di que Caín e xa ves que non pasou nada. Bueno, está ben. Sempre serei un brando. Sempre, macho. Veña. Poñedevos a cuberto. Vamos. Ai, e eu sin. Sacas o can e recolles a roupa. Que non me repliques! Que non me levantes a voz, que che meto un revés. E a cama que este ben feita. Si non quedas sin comer, queda claro. Que non me chores, que non me chores. Inda vas cobrar hoxe. E recolle a roupa, que vai caer unha boa, eh? Para as túas ordes estou eu. Non ves que teño que facer a arca pa salvarnos todos? Non me empeces outra vez que non nacín onte. Ti o que queres é non facer nada. Vai facer o ganso cos teus amiguiños. Ti non ves que... Sí, muller, ti non ves que estivo aquí Rafael e dixo que Deus estaba moi enfadado con todos nós e que iba a facer chover hasta que as ras criaran pelo. Non me contes paridas que non nacín onte. E dos teus amigos non quero nin falar. Son o mellor de cada casa. Tú vas facer o que che mandei. E despois, cando acabes, sacas o can e recolles a roupa. Sen arrugas, nin pero nin gaita. Non empeces, eh? E despois, si tes tempo, sigues cas túas parvadas da arca e demais tonterías. E non me metas a ningún amiguiño dos teus na casa, que non fan máis que emporcar. Sobre todo Caín. Ah, rayo, que nunca vin maior porcallá. E Rafael, uf, Rafael. De Rafael que, eh? Pero será posible que cada vez que miro pro outro lado están falando de min? Vaite non me quentes que aínda vou armar, eh? Aquí che deixo isto, que está castigado. Home, claro. Entón, Caínciño, fixéchela de novo, eh? Vaia se a fixo, e ben gorda. Non vexas como deixou ao pobre do Abel. Pero bueno, xa é outra historia. Agora vós, espabilade en facer a arca. Oides? O tempo está empeorando. E tú, Noé, non te preocupes por a mandona da túa muller, que esta xa lle dou eu. Sí, oh, claro, como tú eres o preferido de Deus, xa pensas que tes dereito sobre nós. Pero que sepas que desde que Eva pecou, todas as mulleres estamos perdoadas. Perdoadas estaredes, pero a min Deus mandoume que elixira as persoas que se van salvar do diluvio, porque sei que hai moita mazá podre por o mundo. E ti, raio de gata, non sei eu se te salvarás. Veña, vas adiante miña. Vamos. E agora nós que faemos? Ahora, ti vai buscar unha parella de todos os animais que podas, que eu vou rematar a arca. Listo. Isto xa está. E que bonitiño quedou o barco. Ahora, solo falta. Ahora solo falta que poda con todos nós e que a mucharía ao completo. <laughs> Vaia encarguiño. Que? E serás cangañero. Pois non che dixen que trouxeras unha parella de todos os animais? Bo, sí, home. Por o salario que tú pagas, <laughs> teñen unhas ganas de partir o lombo que vamos. Pero agarda, mira. Mira, sembra que aquí neste libriño. Están, mira, ven, están as especies todas aí dentro guardadas. Entonces, mira, agarda, agarda, agarda. Que che parece? A que son listo, eh? Non está mal. Caín, axúdame a botala antes de que se inunde todo. Parece que vai chover, eh? Parece que flota, eh? Parece que flota aí, eh? Está, oh, sí. Mira, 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 E non che dixen que recolleras a cama, que me cae unha boa. Outra, mira, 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 mira. Socorro, axuda, que non sei nadar. Ai, menos mal que pasábamos por aquí, eh? Vaia forma de chover. A ver, se pescado Agarra, mira, do meu home. Aínda que sería que peixe, mira que peixe. Non cazo e tiralo ao fondo. A ver, a ver, mira, outra aquí. Colla, colla. Sempre que estamos todos, ou non? Menos mal que isto flota. Bueno, estamos todos, non? Pois ala, que aínda queda moito traballo que facer. Despedídemos hasta o ano que vén deste mundo cruel. Ala, adeu. Adeu. Abur, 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 abur. Damos por finalizada a obra do Obradoiro de Teatro do Concello de Castrelo de Miño. Espera, espera, espera. Pido forte aplauso para cada un dos actores, aos que grazas a eles foi posible levar a cabo esta obra. Agradecimentos para Deus, Loli García. Querubín, Adriana Sainz, O Anxo Gabriel, Celeste González, Adán, Toni Rúa, Primeira Eva e Judith, Agustina Sainz, Segunda Eva, Nerea González, O Anxo Rafael, Puri Castiñeiras, O Demo, Javier Cabrera. O Anxo Miguel Enama, Julita Carrizo. O Anxo Ismael, Matilde Taboada. Caín, Modesto González. Abel, Senén Madarnás. Noé, José Sánchez. E por último tamén un forte aplauso para a directora Ana Belén Montero, de Suba. E Deus creou a humanidade. Agradecementos ao Concello de Castrelo de Miño pola iniciativa e disposición de todo canto é necesario. Agradecementos á AMPA de Castrelo de Miño pola súa implicación nesta festa e tamén á Asociación Cultural A Chairiña, que sempre se prestan a vir pasar esta tarde de Reis con todos nós. Por último, agradecementos a todos os veciños que aquí vos achegades para facer que esta festa de Reis cada ano. Sexa máis e mellor. A continuación, bueno, un forte aplauso xa para despedir aquí aos actores. Gracias. A continuación.